Bueno, Guille Moscoso, encantado. Aquí en Pan da Moa levades facendo empanadas tradicionais galegas desde fai 21 anos, non? Exactamente. Desde que abrimos, estamos facendo empanadas galegas. Importaría se podemos entrar a ver como facedes? Vamos para dentro. Perfecto. Agora aquí vamos a facer, bueno, ese, como podedes ver, xa son todos os rellenos que están preparados. Este chico é Emi, este chico é Manolo, que é meu pai, e Emi é meu primo. Entonces, ahora sempre facemos ca mesma masa das empanadas, facemos algunhas pizzas. Vale? Unha masa un pouco distinta, pero bueno, unha masa que é un pouco diferenciadora. E ahora vamos facer, isto van ser todo pizzas e despois vamos a empezar con todas as empanadas. Vos, que credes que hai que ter máis en conta, por decirlo de algún modo, de cara a traballar na labor de amasamento? Bueno, sobre todo, nós facemos unha tipoloxía de empanada que é unha masa moi parecida a unha masa de pan, que é a tradición de como se facían as empanadas na zona de Santiago, porque veredes que en cada zona de Galicia fanse masas distintas. Bueno, Guille, entón temos aquí os recheos máis ou menos que empregades para a empanada. Sí. Variedade que máis vos adoitan pedir? Bueno, eu penso que as empanadas máis vendidas son as de bonito, a de polo e a de bacallau. Son as clásicas. O normal era que as empanadas antiguamente nas panaderías empezaron a facer de bonito e bacallau, porque era un produto que se conservaba, vale, bonito ou atún, bueno, neste caso é bonito, e o bacallau pois viña salado. Entonces era de fácil almacenamiento, sobre todo cando nas panaderías non había frío, non había neveras. Produto daqui, o sea, o máis cercano posible, buscando ese kilómetro cero moitas veces, Bueno, sempre que sexa posible. Imagínate, pois, traballar cun bonito que sexa unha conserveira de Galicia, vale? O bacallau, pois o mismo, o bacallau é un peixe de alta mar, pero que sexa nunha conserveira que se procesa en Galicia. E despois, pois desde polo, lomo, zorza, todas esas variedades, hoxe non, pero as vieiras ou as tamboriñas, bueno, pois que sexan produtos de aquí. E aquí xa no asunto técnico e o mellor máis artesanal, como de importante é que estea espallado por todo o recheo? Digamos que non haya zonas nas que o mellor haya menos ou pasarse e meter máis. Entendo que pode resultar un puntiño máis prexudicial, non? Vamos a ver, hai panaderías nas que se pesan os rellenos e se poñen encima, vale? Nesta panadería non. Nós facemos unha empanada, intentamos facer unha empanada como nos gustaría que nos la fixaran para nós, vale? Entonces, que non ten que ir unha cantidade excesiva de produto, pero si que ten que ir unha cantidade onde teñas unha boa regulación entre masa, relleno e masa. E na orde de cando comeza esa rutina, estes recheos xa están preparados da xornada anterior ou é o primeiro que máis ou menos se prepara unha vez que chegades aquí ao traballo? Hai recheos que se preparan no mismo día e hai recheos que ou hai elaboracións que quedan feito do día anterior. Piñeira, e esta chica é a miña nai, que é a dueña da empresa, é a jefa e a que fixo un pouco todos os sofritos. A dona do Godarro, sí, señor. Exactamente, é a que manda. Bueno, pues estamos aquí con Chus Moure, basicamente a dona, a cabeza da que saiu este Pan da Moa. Como e cando empeza Pan da Moa? Pues mira, Pan da Moa abrimos en febrero del 2004. ¿No? Empezamos, bueno, pues siendo muy pequeñitos y poco a poco, bueno, pues fuimos creciendo. La verdad es que hacemos las cosas muy tradicionales, procurando respetar siempre pues, productos de cercanía. Mira, por ejemplo, aquí ves la cebolla, pues es cebolla de aquí, del país, que bueno, no es toda del país porque pues no la hay todo el año, ¿no? Pero hacemos la cebolla con aceite de oliva. Claro, facedes eso que me comentabas antes, cebola por un lado, Cebolla por un lado. Polo por outro. Adobamos el pollo por otro y entonces lo sofreímos. Una vez que está sofrito lo vamos separando porque esta cantidad de pollo es muy poca, pues vamos haciendo otro y ya cuando lo tenemos, pues y tenemos la cebolla, lo juntamos y ahí le echamos la cerveza. Cociñas entendo que, vamos, o primeiro que facedes no día é xa estar nos fogóns para irse preparando os recheos, non? Sí, mira, tan pronto llega Yoli, que es realmente la que hace ahora las zaragalladas, ya llega y ya se pone los fogones. Y aquí este fogón está siempre funcionando. De hecho, si ves este aceite, nosotros los pimientos no los echamos de bote, hacemos pimiento natural,
¿sabes? Y lo freímos. Pues las mira. empanadas llevan siempre pimiento frito. E volvendo un pouquiño a Pan da Moa, nestes 21 anos, vouche pedir unha pregunta un tanto complexa, pero quero que intentes facer balance de ese crecemento que houve desde o primeiro día. Vale, pues mira, al principio fue muy duro, ¿vale? Porque nosotros empezábamos aquí y nosotros empezábamos de cero, ¿vale? O de menos cero. Entonces, bueno, pues poco a poco y con mucho esfuerzo y mucho trabajo, pues bueno, fue creciendo. Sí que es verdad que después, con el paso del tiempo, Guillermo, que siempre estuvo muy presente, pues ya se fue metiendo más y entonces ya fuimos creando nuestra marca, porque nosotros empezamos como Moscoso Moure, que son los apellidos de mis hijos, y luego pues ya Guillermo ya fue creando, fue innovando, hizo un pan que se llama Pan da Moa, que fue el que dio nombre a nuestra marca. Y bueno, pues ahora la trayectoria es muy buena, siempre vamos creando cosas nuevas, pero bueno, eso ahora ya el que innova es él, ¿vale? Y bueno, pues la trayectoria es muy positiva. Muy positiva, estamos muy contentos, no tenemos motivo de queja, vendemos bien. Pero yo también creo que vendemos bien porque hacemos las cosas bien, porque nosotros tanto en panadería como en cocina o como en pastelería procuramos hacer todo muy natural. Fustes, digamos, a nivel autonómico, pioneiros en utilizar a técnica, digamos, do frío para retardar a fermentación das masas, pois que esas achegas, como mencionábamos antes, que tiveches estudando e todo, como aplicaches ese coñecemento ao perfeccionamento na elaboración de empanadas? Bueno, vamos a ver. Esa tipoloxía de fermentación sobre todo se utiliza para o pan, vale? Por qué? Por dúas circunstancias. Unha, que é moi importante, que ti podes empezar a traballar máis tarde, que quitaslle horas á noite, e nos panadeiros non temos que empezar a traballar tan cedo, porque nós podemos amasar ahora e cocer mañán, retardando as fermentacións. Nós chegamos e xa temos masas listas para empezar a pesar. E dous, porque a nivel nutricional, traballar con fermentos naturais, traballar con algunhas tipoloxías de fariña, sobre todo de trigos máis antigos dos que se están utilizando generalmente, e con procesos de fermentación prolongados, o que facemos é que unha predigestión de todo ese pan, do gluten que temos dentro das masas, e esa predigestión que nos fai que eses panes se asimilen moitísimo máis no noso estómago, vale? Moitísimo millor, perdón. En canto ás empanadas, o frío que che dá a posibilidade é que ti podes facer as empanadas como estamos facendo agora, vale? Que estas empanadas xa teñen unhas 4 horas de fermentación, é dicir, teñen unha fermentación xa máis que correcta. Entonces, nós o que facemos agora, facemos os rellenos, tapamos as empanadas, estas empanadas precócense, é dicir, métense 20 minutiños no forno, quítanse do forno e o que che dá a posibilidade é que esas empanadas as podes deixar no frío e as podes cocer o día seguinte. Vale, sempre utilizades tamén un puntiño esa reserva de decir, vale, vamos ter sempre empanadas o millor no en frío, para logo tamén aforrar tempos e non andar a todo meter e decir, vale, pois necesitamos ahora cocer 5 empanadas de polo porque nos acaban de encargar, ¿no? Eso é. Por cada disposición. Hai 6 ocos como para poñer as bandexas, non? Non, vamos a ver, non hai ocos. Vale. É unha cavidade que vedes aquí que é libre, e entonces valas dispoñendo de tal maneira que che poidan entrar todas as posibles. Entendo. Vale, si metéramos empanadas pequenas, pois van de 3 e entran, bueno, casi 15 empanadas, algunha menos. E destas entrarían 6, non entran máis. Vale, genial. Ahora Emi vai nos meter aí. Vale. Aí. Bueno, despois de asistir á elaboración da masa, como a fomos enchendo co recheo,
Cocímola tamén, e aquí temos o produto final, unha empanada de bonito de pan da moa, non, Guille? Exactamente. Bueno, e agora só o único que queda pois é degustala, nada máis.